Ben, boas tardes a todos e a todas. Vamos dar comezo a esta sesión extraordinaria do Pleno da Corporación do 5 de setembro do 2024, cuxo primeiro punto da orden do día é a toma en coñecemento da renuncia ao cargo de don Xusto Xosé Ordóñez Figueira, conselleiro polo Bloque Nacionalista Galego no Concello de Rianxo. Remitiráselle unha certificación deste acordo á Xunta Electoral Central aos efectos da expedición da credencial acreditativa da condición de electos a favor do candidato que corresponda, facendo constar que a xuízo da Corporación corresponde cubrir a vacante a don Francisco Rei Grille, seguinte na lista dos que concorreron ás últimas eleccións municipais 2023, para que poida tomar posesión do seu cargo como conselleiro do Bloque Nacionalista Galego. O seguinte punto da orden do día é a aprobación dos festivos locais para o ano 2025, sendo a proposta o 16 de xullo e o 19 de setembro do 2025. Ten a palabra o BNG. Moitas gracias, moi boa tarde a todos e a todas. Nós vamos a votar a favor desta proposta, xa que é a mesma proposta que se ven facendo nos anos anteriores, cando estaba gobernando o BNG, e sen máis, o único que queremos decir que votamos en falta que non se fixera unha proposta rotatoria polo resto das parroquias ou das aldeas, como se votou en cara que non se fixera ao bloque nos anos anteriores por parte de Rianxo en Común. Sen máis, vamos a votar a favor. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias, boas tardes a todos. O Partido Popular vai a votar tamén a favor destes festivos. Non sin antes criticar parte a actitud do goberno. Cando estaba na oposición, votaba en cara aos que gobernaban no seu momento a non destinar algún festivo a que fora para outras parroquias, e o que lle votamos en cara nós agora a vostede é que non se propuxera ante os comerciantes ou ante diversas asociacións a posibilidade de cambiar estes festivos por tal como cadran este ano. Pero, sin máis, vamos a apoiar. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas as persoas que nos ven desde as súas casas, a todos e a todas aquí presentes, pero en especial darlle a benvida de novo a Patricia, a secretaria do Concello. Bueno, creo que matizar un poquinho o que xa expuxemos en comisión informativa, e nos sorprende un poquinho esa decisión de establecer o festivo local de Rianxo nun mércores, sobre todo cando non hai consulta previa coas asociacións de comerciantes e cos diferentes colectivos, máxime cando o grupo que hoxe nos goberna manifestaba e exixía que había que facelo de forma participativa, incluso que chegaran a ser rotativos. É sorprendente, e é sobre todo máis sorprendente a falta de consideración cara a quen de verdade directamente lle afecta este tipo de actuacións. Por participación non entenda, señor Bustelo, que nos referimos a nós, sino que nos referimos ao resto da xente de Rianxo, dos veciños e das veciñas, e sobre todo da área comercial. Os comerciantes locais son unha parte fundamental do tecido económico do municipio, e non simplemente para publicar en Facebook que hai que marcar no comercio local a hora que comeza o colexio. Pero esa é outra cantinela, xunto co desenvolvemento industrial, que teremos tempo a falar del seguramente en vindeiros plenos. No que nos compete, hoxe, a decisión de votar a favor ou absternos ou votar en contra dun festivo local debía ser unha posición, creo que intrascendente para o pleno, e debía ser unha decisión na que participara o conxunto da veciñanza, como ben reivindicamos. Non somos desfavorables, ni moito menos, a que sea o 16 de xullo festivo, pero dáse unha casualidade, e vamos a intentar matizar un poquinho tamén as palabras que dixo a concelleira do Bloque Nacionalista Galego, onde facía alusión a que nos seus anos de goberno sempre foi o 16 de xullo. A casuística que se dá no ano 2025 con respecto a este festivo é que é coincidente no ano 2003, 2008 e 2014, con o goberno do Bloque Nacionalista Galego. En eses anos coincidentes ca mesma casuística que se dá con este mércores 16 de xullo festivo, a elección municipal daquela foi en 2003, 24 de febreiro, martes de carnaval festivo local, 2008, 24 de febreiro, martes de carnaval festivo local, 2014, 4 de marzo, martes de carnaval, 2025, 16 de xullo,
día da festa do Carme. Lamentamos, unha vez máis, que o Goberno non teña ese talante dialogante e conciliador e valore outras opcións como se lle proponía o 24 de xullo ou 4 de marzo, Carnaval. Por todo exposto, a nosa decisión vai ser a abstención. Moitas gracias. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da proposta. Reanxo en común, BNG, Partido Popular. Abstencións, a do Partido Socialista. Pasamos ao segundo punto do orden do día, que é a aprobación da segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal adicional 2/2024, segunda fase do POS adicional 2/2024. Ten a palabra o conselleiro de Obras. Moitas gracias, alcalde. Boas tardes a todos. Bueno, nada, comentar un pouco para este POS. Van ir dúas obras valoradas conjuntamente en 468.356,60 euros e despois 85.134,98 para gasto corrente, que será para adecuación de viais, etc. Moi ben, as dúas obras que se comprenden son a fase 2 de saneamento e abastecemento de vilas. Estas bueno, esta obra en sí xa aprobáramos inicialmente no POS cando foi o pleno do POS 2024, pero houve que facer unha modificación debido a que houve debido a unha modificación orzamentaria, hai que volver a traer a pleno para que sea aprobada. Este proxecto é unha obra na que se dá servicio a 16 parcelas que xa tenen edificación feita e 11 parcelas que están por edificar ou nas que hai posibilidade de edificar según recolle o Pexón de Rianxo. Son en total casi 982 metros de canalización, tanto de abastecemento como a de agua, e o saneamento basicamente vai por gravidade e vai conectar a depuradora autónoma que está feita xa, que se prevé que este feita para aquela da fase 1, que está ahora mesmo en execución. E a auga irá entroncar tamén, o abastecemento irá entroncar tamén co abastecemento que ven derivado da fase 1. Na primeira proposta que leváramos ao POS do 2024 tiña a valoración feita en xaneiro de 2021 e estaba valorada en 145.523,78 euros. E agora fixamos unha modificación debido á suba sobre todo dos materiais de PVC e tamén dos materiais de reposición do asfaltado, vai nos dar unha cuantía de 194.386,50 euros. A outra obra que teremos aquí de proposta para o POS adicional de 2024 é unha proposta tamén feita polo grupo do PSDG-PSOE, na que traballamos conxuntamente para definir uns espacios que queremos adicar para as terapias de estimulación que actualmente están se levando a cabo nos baixos do Liceo e que cada vez contan con máis usuarios e con máis servicios, non? A base deste proxecto tamén é un proxecto que elaborara a anterior corporación, pero, bueno, que por algún motivo tuvo que renunciar á axuda do POS. As modificacións, basicamente, o que se fixo nesta obra foi sacarlle as paredes mestres que tiñan no medio e facer uns espacios máis diáfanos e tamén adecuar unha galería que comunicara aos 4 baixos, e así quedaríanos 4 baixos totalmente accesibles de 48 metros cuadrados, con 2 baños adaptados nos 2 baixos centrales e 2 baños sen adaptar nos baixos laterales. E nada, a obra é iso, a dedicación que lle queremos dar é peso para as terapias de estimulación e tal. E a obra está valorada en 273.970 euros. E con eso temos o total que
adicamos 194.386,50 euros para o proxecto de abastecemento e saneamento de vilas a fase 2, 273.970,10 para o proxecto do baixo da Casa dos Mestres e 85.134,98 para gasto corrente que irá dedicado á reparación de viais e tal, o que se fai un total de 553.491,58 euros. Bueno, sin máis, nada máis. Moi ben, moitas grazas, Benejá. Moitas gracias. Ben, nós, como non pode ser de outra maneira, vamos a votar a favor desta proposta, xa que os dous proxectos, como xa dixo o concelleiro de Rianxo Común, son proxectos iniciados ou encargados polo Bloque Nacionalista Galego, e son proxectos moi importantes, tanto o de completar o abastecemento na zona de vilas como de rehabilitar o Baixo dos Mestres, e que, polo tanto, agradecemos que se rescaten estes proxectos e se incorporen agora no POS e se valoren. Así que nós vamos a votar a favor. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Sí, moitas gracias. Con respecto aos proxectos planteados, co importe total, creemos que se podería optimizar e conseguir algunha cousiña a maiores. O proxecto de vilas estamos de acordo con el, e o proxecto da reforma dos baixos das casas dos mestres é hai que dar solución a eses baixos, pero eso non quita que nos parece un pouco desproporcionado o importe que se vai a invertir nesa obra. Son 273.000 euros para algo menos de 200 metros cuadrados. Pareceme moitos cartos para tan pouco rendemento en metros cuadrados. Notamos en falta, tanto en este como en outros POS que se fan, que non se teñan en conta as carencias que teñen o sistema os traballadores do Departamento de Obras. Teñen as instalacións moi malas, non vemos que haxa partidas nin en estes, nin en outros, nin en presupostos para dotalos duns servicios adecuados e que son moi necesarios para que desempeñen as súas funcións. É necesario que se vaya pensando por parte deste goberno en intentar facer unha nave adecuada para eses servicios e intentar que estean nas mellores condicións e dotalos dos medios adecuados para que cumplan coa súa labor de traballo que é moi necesaria. Insistimos, parecenos moi desproporcionada a cantidade esta para adecuación dos baixos das casas dos mestres, pero están valorados son a vosa decisión, pero vamos a apoiala. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Socialista. Gracias de novo, señor alcalde. Hoxe é un día agridulce para a nosa agrupación socialista e en especial para este grupo municipal especialmente. Por un lado, finalizamos o proxecto da Casa dos Mestres, o que xunto co concelleiro de Obras, fundamentalmente a arquitecta Sandra, encargada da redacción do mesmo, fomoslle dando forma ata chegar ao punto no que hoxe nos atopamos, ante a votación dun proxecto que poñerá fin a unha situación que permitirá reestructurar o uso do edificio dos usos municipais e achegar a calidade das actividades sociais que se desenvolvan nestes novos espazos, como, por exemplo, o servicio de atención terapéutica que imparte a Gadea no noso concello. Si ben é certo, señor concelleiro, que lle solicitamos hai unha semana en comisión informativa o presuposto para expoñer a valoración do tramo final que falta para culminar o proxecto que exixía o Partido Socialista, un aspecto importante para nós e que lle remarcamos de forma continua para poder finalizalo.
mas non nos vamos a enquistar neste punto. Ao final, o que pretendemos con esta exposición é buscar o compromiso firme do concelleiro e rematar as actuacións de forma íntegra, ao mesmo tempo que se rematen as actuacións que correspondan con este proxecto. E, por outra banda, hoxe debemos poñer punto e final a un acordo asignado co Grupo de Goberno o 2 de abril de 2024. A pesar de todo o esforzo, empeño e dificultades para poder chegar a conquerilo, debemos de mencionar que o Partido Socialista de Rianxo puxo toda a súa parte e máis para cumplilo. Hoxe poñemos fin a ese acordo votando a favor do que nos foi otorgado a raíz dunha decisión do alcalde, concederlle ao Partido Socialista de Rianxo a decisión de xestionar o 50% do POS adicional, exactamente 276.000 euros. E así o fixemos. E o fixemos con responsabilidade e coherencia. E o fixemos con esa responsabilidade que nos leva a decidir invertir os cartos necesarios para finalizar o proxecto da vivenda das casas dos mestres. A proposta de modificación foi pensada para facilitar o funcionamento do mesmo e facilitar a circulación dos usuarios e usuarias nese espacio, así como o bo desenvolvemento das actividades que ali se desenvolvan. Propoñemos este cambio, dado que o proxecto que se plantexaba anteriormente por a corporación anterior, por o grupo de goberno anterior, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, tiña unha serie de carencias, porque non tiña en conta o uso que quería ter ese espacio, e se propoñía unha aula de estudio, o igual que facía o grupo de Rianxo en Común no seu programa. Entendemos que ten que ser un espacio de uso social, como así se foi reivindicando ao longo destos meses, e votamos en falta máis intensidade por parte do grupo de goberno en explicarnos que tipo de actividades se van facer en el. Insistimos, dentro do que nós temos pensado e proxectado neste proxecto, que sean actividades sociales de a día. Esperemos que non se convirta nunha aula de estudio futura. Tomamos esta decisión e fixémola de forma responsable e coherente coa situación que temos a día de hoxe a nivel municipal. Non sería coherente por a nosa parte non destinar eses cartos e darlle a seguridade á xente que ocupe as vivendas superiores, que na parte de baixo vai ter a tranquilidade de que está ocupado de forma correcta. Esa é a coherencia e ese é o resultado dunha decisión que fixo o Partido Socialista de Rianxo. Con respecto a outra obra que vai introducida neste post adicional, como é a segunda fase de Vilas, xa expuxemos en comisión informativa que nos parece acertado e favorable, ademais, que se vaya cumplindo co saneamento e abastecemento nas diferentes parroquias da nosa vila, mas nos genera dudas a forma na que se fai, acabando nun sistema de depuración que, polo que nos manifesta en outras localidades do Concello, bueno, pois deixa algo que desear, porque implica un mantemento extra e en moitos casos pois implicará tamén recursos extra. Esperemos que estas situacións as teña contemplado o Goberno e se poida solventar da mellor forma posible para non molestar aos veciños como lle pasa en outros lugares do noso Concello. Por nosa parte, nada máis, o noso voto vai ser favorable. Moitas gracias. Bueno, moi ben, moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade e con isto damos por rematada a sesión. Moitas grazas.